marco das xornadas que se celebraron no Parque Arqueolóxico vou a falar da audiencia da arte rupestre de Galicia. En contra do que se ten pensado tradicionalmente, este tipo de manifestacións non tiñen por que estar necesariamente abertas a todas aquelas persoas que transitaran por a paisaxe prehistórica. Mais ben ao contrario, é imposible que moitas destas gravuras estiveran destinadas a unha audiencia máis ben restringida. No marco da miña charla vamos a falar un pouco sobre estes outros mecanismos que eventualmente puderon axudar a modular estas audiencias e se podemos, dende a arqueoloxía, acceder hoxe en día.